los ollos o imaginando podo debuxar un mapa do mundo no que os soños todos se volven reais. Casco voador! Voo polo ceo a través do tempo a un país lonxe daqui, pero xa la puidera abrir a porta e chegar ali. Coa porta máxica! E se eu facerme maior, esquezo todo o que é soñar. Se iso chega a acontecer e intentar o recordar, xa la, dentro do meu corazón brillan os soños e nunca teñen fin. Doraemon, co peto máxico, fai que se cumpran por min. Xa la, cantemos esta canción, todos unidos e collidos da man. Doraemon, fai que os meus soños nunca deixen, alegres de viaxar.